cosas que nunca diría. Pablo Xota Martínez Alemparte. Ese son eu. A ver, o segundo, por que? O segundo é polo meu tío Xosé, que ademais foi a persoa que me meteu a min dende pequeno no mundillo da astronomía. Entón, borro de Plat, o de Pablo e Xosé Martínez Alemparte. Estaría ben, estaría ben. Oxe, tocalle, Para non? este tema, sen dúbida, sí, é verdade, sí, certo. A ver, ti, donde vas a ver a eclipse? Pois eu teño pensado achegarme á zona de Ancares. A zona de Ancares. Moi ben. Sí, sempre vades para arriba, pero digo eu, se ti estás na beira do mar, mirar para o mar, que non ten contaminación lumínica, nin ningún obstáculo, tamén estaría ben. Estaría non ben. solo ir solo para o alto, sino tamén podes ir a... Aquí en Galicia, calquer horizonte oeste despexado é un sitio fantástico para observar esta eclipse. Temos un horizonte oeste maravilloso con toda a costa atlántica, polo tanto... Claro. Pero bueno, eu, por cuestións de que pois uns amigos quedamos para xuntarnos ali a mirar o eclipse, e temos un lugar onde miralo, pois vamos a escaparnos ali, e teremos un marco de montaña neste caso. Marco de montaña, Eso. Ben, está ben. Entonces, para ver a eclipse, que é necesario? Porque montei isto, pero sí, para min que está un pouco como... Está moi ben, os refrixerios van a ser necesarios. Sí, pero ao millor unha churrascada non é millor que isto para ver a eclipse. Se inda por riba acompañamos unha churrascada, bueno, moitísimo mellor. Ademais, eso, xa despois da eclipse toca cea, e ter xa o churrasco preparado estaría fenomenal. Sí, e aparte do churrasco, cal é o kit necesario para o kit necesario é estar cómodo, telo un pouquiño planificado antes, e isto que temos aquí, pois moi recomendable para miralo con seguridade e para poder disfrutar de todo o proceso. Pero vale calqueira destas que... Non, teñen que ter a certificación. Teñen aquí un numeriño, un certificado ISO, que ten que ser... Aquí pon ISO 123 12.2. Eso é, ese é o certificado que nos di que as gafas son gafas de eclipse. Non vale outro número, non, ten que ser ese. De todos os xeitos, todas as que se están comercializando en España con motivo do eclipse, en tendas oficiais ou en supermercados incluso, que eu xa as mirei en algún supermercado, todas veñen perfectamente certificadas, entón non debería haber problema. Sí que é interesante, que moitas veces non se comenta, antes de facer uso delas, darlle un pequeno test, pois apuntando cara ao sol, mirando que non hai ningún poro nas lentes, e comprobar que efectivamente... Como miras que hai un poro? Se ti apuntas ao sol con elas, sí, así, sen poñelas na cara, simplemente así, se hai por algún puntiño polo que ves que entre luz, porque isto non debe entrar luz, ninguna. Eso é, se ves algún puntiño que entra luz, entón é que posiblemente unha das lentes ou algunha lente pois ten un pequeno poro ou está defectuosa. Eso sí que é interesante comprobalo antes de poñelas na cara e mirar cara ao sol con elas. Bueno, este eclipse, o sea, ti vas a estar nos Ancares e tal, como pode afectar este eclipse a naturaleza, aos animais, a toda a xente? Pois é algo que ocurre habitualmente nos eclipses cando son totais ou moi parciais, ou incluso nos eclipses anulares. Aquí o vivimos no ano 2005, claro, de repente o ciclo que usan os animais, as especies naturais que se rixen pola luz do sol, de repente, dun momento a outro, en cuestión dun instante, cambia por completo, e iso provoca pois certa inquietude nos animais. É moi habitual que os cans comecen a aullar, é moi habitual que os paxaros deixen de piar, porque, bueno, deixan de piar porque chega a noite. Entón, prodúcense toda unha serie de elementos nos bichos cos que compartimos este planeta, que eles son conscientes de que está ocurrindo algo que non é habitual, algo que rompe coa normalidade. A ver, se o mar, digamos, as mareas van co sol e ca lúa, pode facer algunha marea distinta, sí, algo así? Sí, normalmente cando temos un eclipse, estamos nun momento que chamamos de mareas vivas. É dicir, temos as mareas máis altas e as mareas máis baixas de todo o ciclo luar.
esa coincidencia dos tres astros nunha mesma línea, do Terra, do Sol e a Lúa nunha mesma línea, provoca as mareas vivas e nos eclipses, durante os eclipses, as mareas que miraremos serán mareas moi altas e mareas moi baixas ese día. A ver, estamos falando dos animais, estamos hablando das mareas e a temperatura. A temperatura, Porque se vai ao sol, efectivamente, no momento máximo, no momento de totalidade, rexístrase e nótase unha baixada da temperatura ambiente. É un fenómeno moi curioso que moitas veces non se comenta, que lle chaman o vento do eclipse. o vento do eclipse. O vento do eclipse. A Nas ver, totalidades... profundiza. Vamos a profundizar. A ver, Nas que totalidades, o variar a temperatura de xeito tan brusco, en tan pouco tempo, sen prácticamente marxe para adecuarse á atmósfera o que fai continuamente é tratar de buscar un equilibrio. Entón, esa baixada de temperaturas, a atmósfera trata de compensar e as presións tratan de compensalo de algún xeito. E levántase unha brisa que se coñece como o vento de eclipse ou vento da totalidade. E xa, para acabar, remata esta frase. A eclipse veixe mellor a galega porque... Porque na galega e en galego todo moito mellor. E en Galicia aínda máis. Con eso quedo meu. Aí está. Pero que a noite se faiga de día, contando cosas que nunca diría.